eso é o modelo que nos aspiramos, que a xente poida reivindicar os seus dereitos dende os seus barrios, dende o pequeno, transformar o local para mudar o global. Eso é importante, o que eu vexo como clave para este proxecto. Que a verdad, cando te plantexas a participar en cualquier grupo organizado, sempre te enfrentas ao momento ese de que hai máis traballo por facer que máis para facelo, non? Neste proceso que estamos de ruptura democrática, que estamos nun proceso de descomposición total deste sistema económico que temos, ademais, pois creo que é o momento no que temos que deixar de mirar as cousas da barreira, non simplemente estar protestando continuamente e quedándonos na casa ou protestando incluso dentro das redes, sabes? Ao final, dices, pois, teño que dar o paso e por o simple compromiso cos veciños, coa familia, non me gusta ver sufrir a xente, non me gusta ver os meus pais con poucos recursos a fin de mes, non me gusta ver os meus fillos sin escolas, non me gusta ver os meus parentes desesperados por non encontrar un traballo, por eso decidí, dixo, hai que dar o paso, non vale só quedarse atrás, e hai que dalo e aquí estamos.